Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información. Hoxe, venres, día 8 do mes de maio, estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe, pois, da carreira de mañán, os 11 das vías. Son máis de 700 as persoas anotadas. Na xornada de hoxe pecha o plazo para a excursión a Sevilla-Cádiz. Apenas quedan 2 plazas. Falaremos tamén de que hai xa 600 anotados para a festa social da terceira idade. Falaremos do DNI que se pode renovar en Cerceda a principios do mes que ven e de unha nova excursión a que poden anotarse a partir do luns de unha excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna en Pontevedra. Recordamos que está aberto o plazo de renovación de plazas nos cursillos de natación e dentro de 2 fins de semana terá lugar a carreira de obstáculos Poseidón Race. Despois tamén este mes hai as festas en Encrobas e falaremos de novo desa planta de biogás en Vistalegre en So Andrés que terá unha manifestación na Laracha este próximo sábado, mañá. Tamén falaremos das axudas á natalidade, falaremos de obras do Adif que está facendo na estación de Cerceda a Meirama. En nos deportes repasaremos o calendario deportivo dos nosos equipos para esta fin de semana. En canto ao tempo, para mañán as previsións son tamén de posibilidade de precipitacións. Como decíamos ao principio, a carreira solidaria aos 11 das vías se celebra mañán sábado con máis de 700 persoas anotadas. Os 11 das vías será este sábado, mañán, nas inmediacións da antigua estación de tren de Cerceda Queixas e que o albergue agora ten un albergue na propia estación. Pois ben, esta carreira que organiza o Concello de Cerceda coa que colabora o Club Atlética Silva, a Federación Galega de Atletismo e o albergue da estación, pois vai a ser este sábado, mañán. Hai unha carreira de 11 kilómetros, lembren, e unha andaina de 5 kilómetros, pero tamén haberá probas adaptadas para as categorías de menores. Para andaina, pois aínda se poderían inscribir a última hora para andaina. Poden facela na web carreirasgalegas.com. Lembren que a recadación que se fai nas inscripcións nesta carreira vai destinada á solidaridade, a SANOC, que é unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral ás familias con menores diagnosticados de cancro. Todo elo, lembren, multitudinaria prueba de novo, batindo todos os récords dende que se fixo fai 4 anos, agora é a que máis xente vai a participar mañán, carreira os 11 nas vías. Cambiamos totalmente de tema, falarlles agora da excursión a Sevilla e a Cádiz, que abriu o plazo esta semana para anotarse e decirlle que prácticamente xa está pechada. Quedan apenas 1 ou 2 plazas e hoxe será o último día para poder anotarse. Hai xa 53 anotados e o plazo remata hoxe para poder anotarse a través do Departamento de Benestar. Poden inscribirse, se queren, a través da sede electrónica ou poden inscribirse a través dun enlace web que atoparán na páxina web municipal www.cerceda.org. A excursión será do 16 ao 20 de outubro. Van a visitar a cidade de Sevilla, a cidade de Cádiz, ademais de Chipiona ou o Rocío. Todo ten un coste de 700 euros por persoa que incluye pois todo, o viaxe en avión, os autobuses de desplazamento, a pensión completa en hotel de 4 estrelas o Senator Spa, incluye acompañante de viaxe, seguro, etc. etc. Se teñen calquera dúbida tamén poden chamar ao 981 68 60 68. E haberá outra festa social da terceira idade con moitísimo participante. En este caso, xa se superan as 600 persoas anotadas para a festa social da terceira idade dos maiores de Cerceda, que será o sábado 23 de maio na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde, onde haberá música, haberá unha gran xantar popular, haberá sorpresas e, insistimos, se alguén quere anotarse aínda estaría a tempo,
pode facelo na terceira planta do Concello de xeito presencial ou por teléfono chamando 981 68 60 68. Si vostede está pendente de renovar o DNI porque lle vai a caducar en breve ou xa lle caducou, que sepa que o venres día 5 do vindeiro mes de xuño se pode renovar o DNI en Cerceda ou tamén o pasaporte, se así o precisan. Poden anotarse nas dependencias da Policía Local, na planta baixa do Concello, aí poden anotarse para renovar o DNI ou pasaporte o venres 5 de xuño en Cerceda. Outro tema, este luns que ven, este luns día 11, abre o plazo para anotarse a excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna en Pontevedra. Será o domingo 7 de xuño cando vayan, domingo 7 de xuño. O plazo abre este luns para anotarse. O Concello organiza esta excursión á discoteca La Luna en Pontevedra con xantar previo. O precio é de 35 euros por persoa. Sairán a 1 da tarde, o xantar será no restaurante Los Robles en Santiago ás 2:30 e a partir das 4:30 saída cara a Pontevedra, a discoteca La Luna ata as 12 da noite para regresar xa a Cerceda. As inscripcións abren, insistimos, o luns que ven, día 11, poden inscribirse a través dun formulario que atoparán na web municipal ou presencialmente na terceira planta, nas oficinas de servicios sociais. En canto á renovación de plaza nos cursiños de natación, lembrarlles que está aberto plazo para renovar plaza para aqueles que queran manter o día e a hora. O plazo rematará o 15 de maio e a partir de 18 de maio ata o 29 de maio é para renovar plaza, ou mellor dito, é para novas plazas ou cambiar de día e de hora. Ao longo de todo o mes de xuño será cando teñen que facer e formalizar a praza por rexistro. E tamén quedan 2 fins de semana para a carreira de obstáculos Poseidon Race, que será o 16 de maio e ten xa 800 inscritos. A Poseidon Race de Cerceda, que celebra a súa quinta edición, será o sábado 16 de maio, unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia. Decirlles que haberá, aínda están a tempo de anotarse, hai aínda plazas en algunhas categorías e poden participar en élite, en starter, en popular ou por parellas. As inscripcións en ccnorte.com. E lembrar que esta proba veñen os mellores atletas de nivel nacional, pero tamén a nivel europeo de moitos países non só de Europa, sino en outras partes do mundo. Este mes son as festas en Encrobas. A fin de semana do 22, 23 e 24 de maio en Pontoxo se celebran as festas de As Encrobas. Comenzarán xa o venres 22 con unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. O día seguinte, o sábado 23, hai misa solemne a 1 da tarde na honra Virxen da Peregrina e a sesión vermú e a verbena estarán a cargo do grupo Tic Tac. O domingo, día 24, hai misa solemne a 1:30 na honra a Santa Lucía e na sesión vermú estará o grupo Benecuai. Agora imos a recordarlles, como xa fixemos a principio da semana, a falarlle desa planta de biogás que se pretende ubicar en Vistalegre, en Soandres, preto de aquí. A Xunta de Galicia ten proxectado esta planta de biogás en Soandres, agora está en fase de alegacións. Ten en contra desta ubicación pois unha plataforma de veciños que contan co apoio institucional do propio Concello da Laracha e concellos limítrofes como Cerceda ou Culleredo. Incluso a Diputación apoiou a causa no último pleno. Agora está na man da Xunta. Este sábado, mañán, día 9 de maio, hai unha manifestación polas rúas da Laracha que será ás 12 do mediodía. Pero esta semana tivemos a oportunidade de falar con Marisol Gómez, que foi mestre no Colexio de Cerceda há moitos anos e que participa nesa plataforma de loita contra esta planta de biogás. Isto é o que nos decía desa manifestación e da instalación da planta. Este proxecto iniciouse no 2022. No 2022, en xaneiro do 2022, hai un informe técnico do Concello donde xa se refira a esa parcela para dar autorización para montar unha industria ali, non? Entón, despois en abril, levouse a pleno o grupo do PSOE, creo, estou segura, preguntou
que pasaba, porque saliu, parece ser que un anuncio nos xornales dicindo que bueno, que iban a traer unha planta de biogás a Laracha. Claro, eu teño que falar no meu nome, no nome da plataforma. Nós non nos enteramos desa noticia. Eu non sei se é a nosa se nós temos que estar todos os días mirando a prensa e mirando Doga a ver o que nos van poñer. Non o sei. Claro, nós descoñecíamos esa noticia. O PSOE parece ser que preguntou nun pleno de abril que pasaba con esa planta. O que se contestou é que había aí un proxecto, ademais un proxecto prioritario da Xunta para poñer unhas plantas que iban a ir en Lugo, na Laracha e en Ourense, que iba a haber unhas plantas con un proxecto prioritario da Xunta. Pero, bueno, pois o alcalde aí nesa pregunta dixo que non podía informar máis. E, bueno, e agora estamos no 2026. E nós acabamos de enterarnos desto. E nós enterámonos, no meu caso, porque veu un señor a petar á miña porta e, bueno, parece ser que dicía que era o dono da parcela onde se iba a facer eso, e dicindo que iban a facer bueno, pois montar unha fábrica que iba a ser moi beneficiosa para todos e que iba a traer moitos postos de traballo. Cando falaba da noticia da prensa, na noticia da prensa viña, bueno, pois aparecía que iban a crear en torno a 100 postos de traballo. Ahora, precisamente lendo o proxecto, pon 5 postos de traballo ali. E a fábrica, empresa, como sea, vai a traballar os 365 días do ano e vai a estar funcionando as 24 horas do día. Eso é o que pon ali. Ali pon 5 personas. Incluso pon que despois estará dirixida como a control remoto, é o que pon. Os domingos non haberá nadie ali, polo que nos interpretamos. Bueno, esa é a nosa interpretación do que lemos. O alcalde de Culleredo e o alcalde daqui, de onde estamos, de Cerceda, Juan Manuel, xuntáronse e tamén dixeron que, bueno, pois como dicimos nós non estamos en contra das plantas de biogás. Sabemos que cada paso hai máis residuos, sabemos que cada paso hai que xenerar máis tipo de residuos e hai que facer algo. Pero o que dicimos é que teñen que buscar unha ubicación axeitada. Non pode ser vir a poñer eso a escasos metros das casas e nós non dicimos, nós non somos quen para dicir onde ten que ir eso, para eso habrá expertos que o digan, pero defendemos que ali non é o sitio. O día 9, ás 12 da mañán, bueno, o nombre da praza é un nombre francés, Praza Les Sables d'Olonne, creo que é, sí. Pero, bueno, é na esplanada dali do Instituto da Laracha. Vamos a facer unha manifestación ás 12, que a saída dali, e vamos a recorrer unhas rúas dali para chegar á Praza do Concello, bueno, que están obras, pero é o que temos, e ali, pois, leremos un manifesto. E, bueno, tamén, claro, chamamos a todo o mundo que se sinta, bueno, pois, implicado nesto e que nos queira acompañar, pois, agradecémolo enormemente. Pois continuamos co informativo para falarlles desas axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda convocou unhas axudas á natalidade que poden solicitar xa. Son as axudas que teñen de plazo para solicitalas ata o 30 de novembro e se trata de un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Se está nesa franxa de tempo, poden solicitar esta axuda. Poden facelo no rexistro, na planta baixa da Casa do Concello, ou poden facelo pola sede electrónica, na web municipal www.cerceda.org. A cuantía da axuda é de 300 euros. Agora pasamos a falarlles de as obras que o Adif está facendo na estación de Cerceda-Meirama. A estación de tren de Cerceda e Meirama se están executando obras importantes cun presuposto de 6 millóns de euros. Actualmente é a única estación que está operativa en Cerceda cunha situación demasiado deslocalizada. Chegamos a ter 4 estacións no noso concello. Xa no 2023, o Concello de Cerceda, a través do seu alcalde, Juan Manuel Rodríguez, trasladou a Adif unha comunicación oficial sinalando a través dun informe as múltiples deficiencias que presenta esta infraestructura. Fixeronlle caso, atenderon esta demanda porque
dende o Concello incluso se fixo unha senda de 300 metros para mellorar a accesibilidade. En este Sintres xa, dende fai un mes, está traballando a bo ritmo por parte de Adif na mellora de accesibilidade á estación de Cerceda, mellorando as condicións en materia de interoperabilidade, seguridade e de habitabilidade e de accesibilidade. En materia de accesibilidade, por exemplo, se está instalando 2 ascensores panorámicos nesta estación que asimismo contarán con pasarelas de unión. Contará con andéns, pasos inferiores, rampas, escaleiras que tamén se están renovando como barandillas e pasamanos. Tamén está en execución pois, a novos pechamentos e sinalización e mobiliario, así como actuacións nas cubertas e na fachada e máis información ao viaxeiro. Esta é unha obra importante que xa se está executando na estación de Cerceda Meirama. En canto aos deportes, pois repasamos o calendario deportivo para mañán sábado e pasado mañán domingo dos nosos equipos que están moitos deles xa pechando as temporadas. Na primeira categoría, Galicia, a falta de 2 xornadas para rematar a temporada, o Queixas vai a medirse contra o líder, o Arzúa. Arzúa Queixas, a falta de 2 xornadas, insistimos, o Arzúa está xe xogando o ascenso directo. Para o Arzúa será un partido máis que importante e para o Queixas tamén un reto enfrontarse contra o líder, un Queixas cómodamente unha gran temporada na mitade da clasificación. O encontro será o domingo ás 5 da tarde no campo do Viso en Arzúa. Na terceira categoría Galicia, tamén a falta de 2 xornadas, falarlles de que o Atlético Cercedense, pendente pois casi que de unha milagre, pois ten que xogar en Mesía e vencer e esperar a ver que fai o Bergantiños B. Mesía Atlético Cercedense, o partido é o domingo ás 6 da tarde en Mesía. Para a súa parte, o San Martiño recibe na casa o Bisantoña, o partido domingo ás 5 da tarde no Roxo, mentras que o Rodís xoga tamén a casa contra o Coirós, o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. O fútbol femenino non ten xornada nesta xornada e os xuveniles que tamén se están xogando manter a categoría xogan na casa. Atlético Cercedense Calasanz B. O encontro é mañán sábado ás 8 da tarde no Roxo. Os cadetes están xogando a Copa, teñen que xogar en Curtis B, Atlético Cercedense Cadete, xogan o domingo ás 12 do mediodía no campo novo de Curtis. E os infantís xogan mañán, encontro tamén importante, última xornada para tentar de manter esa segunda posición. Carral B, Atlético Cercedense, última xornada, este sábado mañán ás 12 do mediodía en Carral. Os alevíns xogan na casa Atlético Cercedense, Alevín Pallosaco, mañán sábado, ás 10 da mañá no Roxo. Tamén xogan os benxamíns mañán sábado, Atlético Cercedense Benxamín Unión Campestre, mañán sábado ás 11:10 no Roxo e a continuación tamén mañán sábado os prebenxamíns, Atlético Cercedense Prebenxamín Pallosaco, mañán sábado ás 12:15 no Roxo. No fútbol de veteranos tamén a falta de 2 xornadas para rematar. O San Martiño a pasada fin de semana xa se proclamaba campeón, si ben xa estaba ascendido, proclamouse campeón a pasada fin de semana a falta de 2 xornadas e vai a xogar esta xornada contra o segundo clasificado, o Campanal de Loureda. San Martiño Campanal de Loureda xogan mañán sábado ás 4 da tarde no campo de Ponte Pedra en Cabaleiros. E o Cerceda, descendido, xoga contra o Narón. Narón Cerceda xoga mañán sábado ás 7 da tarde en Narón. E na segunda B de veteranos hai un Piadela Rodís, mañán sábado ás 6:30 en Betanzos, en Piadela. En canto tempo, rematamos falándolles de que mañán sábado Galicia vamos a quedar baixo a influencia das baixas presións que están situadas ao oeste de Portugal. Van a deixar mañán bastante inestabilidade atmosférica. Teremos ceos que alternarán nubes e claros con chubascos que irán movéndose de sur ao norte do territorio co avance do día. Poden ser localmente fortes e mesmo localmente treboentos, pero pola tarde. As temperaturas sin demasiados cambios, con lixeiros ascensos nos valores máximos e ventos que sopran do sur-suroeste moderados en xeral.
Pois con este tempo revolto rematamos. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Ruiz e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.